Comeza o Galiza Metálica. Moi boas, son Pati Castro. Benvidas e benvidos a outro Galiza Metálica, o teu programa de radio 101% rock e metal galaico, aquí na 106.0 FM de Antena Miño, na 106.0 de Radio Piratona de Vigo e na 93.9 de Radio Filispín en Ferrol e Terra de Trasancos. Espéranos un programa totalmente brutal. Un programa mensual, xa sabedes, dedicado ao meu proxecto Mulleres Galegas Cañeras, un proxecto no que dou visibilización a bandas que conteñen mulleres aquí na Galiza, como é o caso co que acabamos de empezar. Eles son Skull Crusher, co seu tema Sons of the Bastard God. Estamos falando de Lulu, unha baixista da zona de Lugo que alá polo 2008 xuntouse a esta xente para crear este melodic death thrash metal. Falaremos dela, al igual que moitas máis mulleres galegas cañeras, e teremos unha entrevista MGK con unha muller moi especial, a vocalista Fátima Elías, con Short of Tears. Tamén estaremos viaxando por toda Indonesia con Filipe Marta do SOS Heavy Metal Radio Show, que nos acompañará na segunda e terceira hora deste programa feito en galego e portugués. Viaxaremos con el na Indonesia para conocer na nosa sección Mulleres no Metal a esas mulleres cañeras e internacionales
que, sin dúbida, están en plena ebullición e actividad na Indonesia. Pero índonos as galegas, decirvos que vamos a continuar na zona da Coruña porque ali espéranos Yosune, unha baixista de black e death metal da banda Acúfenon, que en 2015 esta banda comenzou para sacar grandes temas de black e death metal como o que imos a escoitar agora mesmo, Incorporeal, do seu álbum Flesh Sublimation. No Galiza Metálica é onde podes escoitar, primeiro que nadie, o mellor do rock e metal galego.
Estás escoitando o Galiza Metálica, especial Mulleres Galegas Cañeras, tales como que acabamos de escoitar. Ela chama Simón e moitos de vos a recordaredes porque foi colaboradora do programa. Ca súa espontaneidade estivonos recomendando sitios a onde foi a escoitar a grandes bandas. Ela tamén foi unha vocalista que ali no 2007 xuntouse con TST, unha banda da zona de A Coruña que facían heavy metal. Extraín da súa maqueta 2011 Piel de Satanás. Un gran saludo, Mon, e sobre todo seguir escoitando a grandes mulleres que, aínda que non estén activas, ao igual que Mon, teñen moito que decir. Vamos a escoitar a outra delas. Ela chamase Pili Dios, unha baixista da zona de Vigo que en 1986 xuntouse a Desvirgators, unha banda mitiquísima que misturaban pois rock, punk, un pouco de todo. Fai cousa de un ano e pouco, sacaron para diante unha xente moi especial, entre eles de Oibo, unha recopilación que se chama Ferro e Pedra. Nesa recopilación fixeron unha versión de Unha de Guerra de Desvirgators, que xustamente o que imos a escoitar con Pili Dios no baixo.
Estás escoitando Mulleres Galegas Cañeras aquí no Galiza Metálica. Grandes mullerazas como a que lidera Millet, unha banda que naceu en Lugo pero que actualmente está pola zona de Vigo e son do ano 2009. Unha banda que pódese decir que bebe de diferentes influencias, desde o Pagan hasta o Death. É unha banda que, como non, tivo varias mulleres na súa formación, de feito dúas teclistas, Rebeca da Fouciña e Raquel de Gaias, unha vocalista, Ida Stroman, e actualmente contan con Dana da Carballeira, unha mulleraza que está ao cargo de Millet. Acabamos de escoitar o son do buxo baixo a sombra do xistral desta banda que, xa os digo, naceu pola zona de Lugo, pero que actualmente está superactiva en Vigo. E de Millet nos vamos a presentar a unha mulleraza. Ela chamase Fátima Elías, a vocalista de Short of Tears, unha banda da zona da Coruña de gothic metal. Pero para coñecela un pouquiño mellor, como non, vamos a facer unha entrevista MGK con ela. Así que quédate escoitando o Galiza Metálica e deixote con Short of Tears e o seu When Brambles Remind.
Moi boas, son Pati Castro e está comigo Fátima Elías, vocalista da zona da Coruña. Moi boas, Fátima. Hola, que tal, Pati? Un placer estar contigo. O prazer é meu, vamos, desexando que a xente coñeza un pouco máis sobre ti e tamén sobre o teu pasado. Así que vou empezar ca primeira pregunta que lle fago a todas as miñas entrevistadas. Cando comenzou en ti o amor pola música? Pois, cediño, porque meu pai era moi musical, ainda que ele era do country, sabes? Pero cediño porque ademais miña nai me mandou o conservatorio cando eu era moi nena e con 9 anos cando se podía entrar, para que aprendese piano e solfeo, que era co que comenzaba. O que pasa é que eu non coñecín o que me gustaba realmente ata que non vin a Joy Tempest aí na televisión, foi cando me enamorei desa música. Que foi un crash, tan pronto como biches. O que coñecín que cantaba nese vintre pola tele, o como todo o mundo coñece un pouco de Final Countdown, non? Lembro que Parreis pediu o casete, que era o que escoitábamos naquel vintre, e pouco despois xa intereséme moitísimo e xa conseguín o disco, o LP o Europe o primeiro, que tiña unhas cancións que despois cando máis xa me metí máis no metal e tal, lembraba incluso a Halloween, sabes? E o Winds of Tomorrow, que mo trouxeron tamén os Reis cando eu era nova, quero dicir que foi bastante precipitada a cousa. Empecé con Europe, pero despois os meus veciños do sexto escoitaban Iron Maiden e tamén me pasaban as cintas, non? Que gravábamos daquela, e fixen unha pequena colección de Iron Maiden, de Rainbow, de Warlock con Doro, que me flipaba, non? Así ver tamén unha muller ídola, que non eran todos tíos, vaya, que había mulleres tamén nesta música. Sí, a ver, non había moitas moi conocidas en comparación a homes, pero sin duda temos aí unha grandísima referente, como ti ben dixeches, adoro. E lembro tamén na Metal Hammer a Lita Ford, as Vixen, sabes? Entón eu flipaba con elas, co seu look. E non foi ata xa ben entrado ao instituto, sabes? Que xa coñecín outro tipo de música máis escura, rollo Fields of the Nephilim, Type O Negative, con aquel tío buenorro que era Peter Steele, ¿no? Que Grom no teña na súa honra, que guapo era ese home. E que alto. E que alto, que mata, que brazacos para abrazar. Que cousa. Ou seja, que te veches moi bons referentes, polo que vexo, e por encima empuxe por parte da túa familia. Bueno, non te creas, por la parte do meu pai, porque a miña nai estaba sendo escandalizada, porque claro, ela foi a que me mandou o conservatorio, e ela agardaba de min unha señorita, sabes? E non que fose a derivar por este xénero, que para ela era cousa de drogaditos daquela. Pero, sin embargo, meu pai, fíjate, foi o disco de Killers, un dos meus primeiros LPs, mercoumo el. Carai. Ya non tenía nin idea, meteuse aí nun hipermercado que era Barros, os grandes almacenes que eran así moi famosos na Coruña, e aí mercoume o Killers, que xa, bueno, non sei por cantos LPs levaría a Iron Maiden daquela, pero colleu así, que máis chamou a atención a portada, e bueno, pois fíxome tan feliz, sabes? Así que ti veches aí en teu pai unha persoa que, polo menos, quería entenderte, non? Que eso xa é bastante. E no teu alrededor, o que sería, pois, por exemplo, no colegio, instituto, tamén encontrabas ese tipo de persoas que, de alguna forma, fomentaran ese amor pola música, ou, como ben dixeches, meticheste en zonas máis oscuras, que me gustou moito eso. Pois mira, levou un tempo porque cando eu estaba no colexio, eran as esclavas, que era un colexio de monxas aquí na Coruña, e estaba moi sola nisto, sabes? Pero moi, moi sola. Eu levaba a miña cazadora, que a miña avoa me cosera así con moito amor. Bueno, pois nada, era, claro, todo un rollo moi pijo, sabes? Eu quería salir de aí. Entón, pedílle a miña nai, por favor, que me levara ao instituto, e ali sí que, bueno, era unha cousa maravillosa, porque daquela, os Javis era un grupiño reducido dentro do instituto, pero, claro, tiña xa xente con la que compartir as miñas inquedanzas, a música, foi cando aprendí moitísimo acerca de outro tipo de bandas, e bueno, por outra parte, pois tamén era un momento de moita inclusión cos outros grupos de xente, non? Pois máis popeiros, máis indies, máis tal, pero
Pois nada, eso, facíamos nosas piñas aí compartindo cintas, grabando, cando tiñamos un pouquiño de uns cartiños íbamos a mercados orixinais. Bueno, foi así onde máis aprendí no instituto e posteriormente xa na facultade, cando faz pandilla con outro tipo de xente, pero bueno, sí que hubo un punto de inflexión, Pati, sí que hubo. Home, xa me supoño. Claro. Esto xa foi tempo despois, xa estaba eu nas prácticas da facultade, bueno, lembro que estaba nun clube que había fai tempo tamén aquí na Coruña que se chamaba Exilio, que era unha agrupación onde, bueno, de rapaces e rapazas que xogaban o rol, bueno, estaba ali sentada tranquilamente xogando unha partida de cartas de Señor dos Anéis e de súpeto escoitei unha música maravillosa. Nunca houbira unha música tal. Era unha voz que salía, vamos, desde as costillas do señor que cantaba, da alma do señor que cantaba, se a alma ten costillas, vale? Eso era o Elodia de Lacrimosa. O señor que cantaba era Tiro Wolf. Sí, efectivamente. Pois a partir de aí xa cambiou a miña vida, sabes? Aí pasei de levar camisetas heavy, que xa volvín, volvo a levar, pero pasei disto a de repente empezar a buscar páxinas en internet, pois daquela, pois Black Rose, por exemplo, en Londres, onde poder mercar todo tipo de ropa negra, con volume, gótica, sabes? Foi unha cousa que as miñas veciñas sempre dicían a miña nai, pero mira, estás de luto, porque claro, o tempat era absolutamente negro, ¿no? Bueno. Empecé a escutar xa grupos como Tristania, The Seas of Time Beloved, Bathory, Deeds of Tragedy, Muspel, Sentence. Había moito grupo así de chica chico, xa daquela, ou seña, o que se chamaba Bella Bestia. Eu dicía que éramos aquí como Pimpinela en gótico, vale? Pois un pouco, sí. Nos... I have no life.
aí encontraches o teu estilo, eu penso, entón. Foi totalmente tamén un crash co que sería o gothic metal, non? Efectivamente, Lacrimosa sigue sendo a día de hoxe o meu grupo favorito. Pírrome por eles e si eu dime ao gothic metal que foi o que facíamos en Shroud of Tears. Tiñamos 2 guitarras, tiñamos Adriano os teclados, tiñamos tamén un violín baixo, a voz barítona, bueno, nun principio era de David Perdomo, e despois outro cantante, Marcos, non? Sabes que éramos unha tropa no escenario. Uns cuantos, sí. Sí, éramos un montón. E ademais teníamos unha estética así moi característica, moi chula. Íbamos así como medio de vampiros, sabes? Lembro que Adriano mesmo tiña colmillos, mandase facer unha túnica, eu levaba estes vestidos así de dama antigua, lentillas vermellas, que unha vez pegáronse cando tocamos nunha das moitas veces que tocamos no Mardi Gras, lembro que eu non levo lentillas nen gafas. Bueno, prenderonse meus ollos a primeira vez e non era quen de quitalas. E lembro a David Perdomo fora, despois cando todos estaban cargando, houve dos cantantes que non tiñamos que cargar con nada, sabes? O resto sí. Entón estábamos ali os dos sentados, ele estaba intentando sacar as lentillas así, pero bueno, a furor, sabes? Pero metendo dentro do bollo. Eu, que estabas ali gritando. Logo xa descollín o tragadillo, pero bueno, foi unha primeira vez bastante desagradable. Bueno, é menos mal que xa puido sacar, non? Non che sacou os ollos. Sí, tocamos en Madrid varias veces, no noroeste pub rock, sabes? Chegamos a tocar no noroeste, pero na praia. Un día inolvidable, bueno, unha noite inolvidable, ¿no? Con unha marea de xente ali mirando para nós, nos aí nas pantallas grandes, que onte como que di, fun ver aí as fillas de Cassandra, eu pensaba, e dicía a miña filliña, mira, papá, estivo aí, fai moito tempo. Sí, a ver, ainda gustalle porque claro, teño a miña roupa daquela guardada como ouro en pano, porque claro, aqueles corsés, aquelas cousas que levaba, era unha roupa fantástica. Eu lembro que a levaba ademais non somente nos concertos, a poñía pola rúa, eu son bibliotecaria e a poñía para ir a traballar. Entón, claro, lembro que a xente, cando entraba na biblioteca e me vía así vestida, pensaba, hoxe hai contacontos. De feito, pasou unha vez, sabes? Mira, hoxe non hai contacontos porque a chica non vai vestida de bruxa. Sí, era moi divertido, a xente non sabía cando había, sabes? Porque eu era como un personaxe máis, non? Ali metida. Bueno. E lembro tamén unha vez pola Rúa Real que eu iba con corsé, con unha falda vermella, con tules negros. Había unhas meniñas ali xogando, os pais deberían estar tomando algo no bar. Miráronme, ela díxome, que guapa, sabes, como se vise unha princesa sair dun libro, non dun conto. Pois. Simplemente por ese momento xa mereció a pena todo. Pois sí. Como empezou todo eso de Shroud of Tears? Donde foi o momento no que ti pasaches de ser unha persoa que lle gustaba a música e ibas aos concertos a de pronto ter unha banda? Cando eu comecei a traballar na biblioteca, tiña tempo libre polas tardes, entón pensei, a ver, que fago? Non vou estar tirada aquí a Bartola na casa. Eu era noviña, quería facer algo, aprender, porque claro, sí, sabía tocar o piano, pero non foi polo meu gusto, foi polo gusto da miña nai. Eu quería aprender a tocar a guitarra eléctrica. Entón metíme na escola de música aquí na Coruña, por meterme na escola de música coñecín a xente que me gustaba o meu tipo de música, non? Por exemplo, concretamente a Pablo Nistal. Este rapaz díxome unha vez, que tal, cantas moi ben e tal, mira, ahora se así, faz así unha cousiña coa guitarra, que che parece se montamos unha banda? Estábamos aí nun parque, o sea, nun baragarxo do Parque de Santa Margarida, lembro, dixe, vale, sí, pero bueno, se lle chamamos a Tanic Trooper, así unha cousa tola, vamos, pero éramos novos. Bueno, pois facíamos así os nosos piniños, que basicamente era facer covers de outras cancións, pero, bueno, un bo día, a través deste rapaz, coñecimos a outra xente, entre eles, xa che digo, pois David Perdomo, que era algo moi famoso porque fai comedia e tal, pois tiñamos todos este gusto, este interese por o metal, polo black metal, polo gothic metal, e dixemos, se facemos algo así deste palo, imos probar, e alquilamos un local preto do Raquel Camacho, o que chamábamos os locais dos suecos, e aí empezou todo, sen saber como.
metímonos nunha espiral, pero moi guai, onde a xente nos recoñecía pola rúa, aquí en Coruña, onde coñecín a moita xente que agora manteño, sabes? Bueno, fixestes a vosa piña e, como ti dixetes, ainda durastes uns cuantos anos, non foi así? Sí que foi. Eu, ao final, hubo varios cambios na banda e tal, porque claro, ao fin e a cabo, xa non nos colleu con 18, colleunos con 20 poucos, pero bueno, claro, xa daquela estábamos pois cos primeiros traballos, os primeiros cambios na vida, pois as primeiras mudanzas de rapaces que estaban aquí, pero que tiñan que marchar porque remataran a carreira. Penso que no 2007 eu xa foi cando deixei o grupo, non? Era xa para min moito trasiego. Pero sí que estuvimos na onda, pois uns 7 anos, e logo seguiron os solitarios sen rapaza a cantar, pero bueno, penso que ata o 2010 ou por aí, non? De feito, atopeime o ano pasado con Marcos, o seguinte cantante, que teño moito cariño e tal, e comentoume que cando deixou de tocar, que deixaron a banda, finalmente, desapareceu, disolveuse, que lle costaba voltar aos concertos, non? Por non poder ele estar aí. Te digo, temos moitas anécdotas, algunhas super boas, outras bastante malas, como por exemplo con Loquillo, pero eso, que eu, sin embargo, sabes, o derradeiro concerto que fui este sábado a ver a Dark Oath, os portugueses, que me encantaron aquí na Coruña, porque sigo apoiando sempre, de vecín por la música e sobre todo polas bandas onde hai unha muller, non? Bueno, tamén pola propia experiencia, non? Se foras un home, pois ao mellor non che gustaría tanto, pero sendo unha muller tamén buscas esos referentes, non? Sí, penso que sí. Además, Tati, contache, por exemplo, unha anécdota así rápida. Hai unha cousa que nos 90 non coñecíamos, que era unha palabra maravillosa que existe agora, que é a sororidade, non? Pois sí. Daquela non nos preocupaba absolutamente nada. No. E agora, claro, penso, as miñas irmás, sabes? Todas elas, da igual pois da igual o tipo de música que escoiten, da igual todo, non? As miñas irmás, sobre todo as metaleiras, claro. Sobre todo as metaleiras, claro. Eso por encima, por riba de todo. Pero mira, eu lembro que agora unha das miñas persoas na vida, chamase Ana, e daquela tiña unha páxina moi chula e moi importante, onde recopilaba todos os grupos que había na escena e tal, que se chamaba Basandere. Sí, no, coñezo ben a Ana e o seu gran traballo en Basandere. Sí, pois daquela Ana estaba en outra banda que se chamaba Dark Embrace. Entón, claro, nos polas noites saíamos pola Coruña e tal, e mirábamos así, sabes, con cara de jatos aí a punto de pelexar, sabes, de chunga, sabes, o seña de bueno, o caso, sen coñecernos de nada, pero éramos como as bandas rivais, non sabes, un rollo Oasis e Blur aquí na Coruña, sabes, ti, o sea, cousa máis cutre. Claro, foi así un rollo super raro. O caso que despois, co tempo, coñecímonos, as dúas nos volamos moitísimos dinosaurios, esa foi a nosa primeira cita, non? Así que fomos a ver unha exposición de Ray Harryhausen, enamorámonos a unha da outra, que lembro que un ano despois estábamos aí na Casa Ocupa que había aquí, que había moitísimos concertos aquí no Monte Alto. Estábamos no baño as dúas metidas abrazadas, en plan, pero que fixemos con nosa tempo? Damos un par de gilipollas. E agora, claro, pues nada, inseparables a unha da outra. Blasphemy! I've never been, the lost is like a drought. When you put your breath
E despois de repasar o gothic metal desta banda da zona da Coruña, Short of Tears, e ter esta pedazo de entrevista que tivemos con Fátima, decirvos que me apetece cada vez máis conocer a estas mulleres esquecidas moitas veces en estas bandas galegas e que merecen tanto a pena recordar, tal como Citrol. Ela era unha baixista que añadeuse a unha banda ben coñecida de black metal galega. Estou falando de Martyrium. Alá polo 2008 sacou un álbum que se chama Morbid Omen of Devastation con eles. E imos a escoitar un corte dese álbum que se chama Bestial Avatar of Obliteration. Rest on,
No Galiza Metálica é onde podes escoitar, primeiro que nadie, o mellor do rock e metal galego. Unha cousa máis, Fátima. Eu sei que eres bibliotecaria e educadora social, pero que ademais eres escritora. Sí, tamén foi así un pouco de casualidade, porque, unha das miñas paixóns e compartida con a maior parte da xente que nos está a escutar, e seguro que por ti tamén, son os cementerios, ¿no? Esta oscuridade de tanto escuchar, pois, a música que bueno, Rotting Christ, Amor, Insomnio, todo isto, ¿no? Hard Kitty from the Sky, todo isto. Pois levoume de moi noviña tamén a parte as historias da miña avoa, sabes, que foron moi importantes para mí porque ela foi a primeira persoa que eu con 5 anos, ela falábame da Santa Compaña de Caperucita. Entón, claro, para os cementerios sempre foron un motivo de paixón para min. Así que, aínda que non tiña nada que ver, eu fixen un máster, despois de educación social, claro, foi online, relacionado coa Sí, unha especie funeraria e coa simboloxía funeraria. Entón, despois, claro, aprobei, me pasei no aquí no cementerio de San Amaro, sabes, facendo os estudos, pero despois, un amigo mío que é periodista, listouse que traballaba na Volta de Galicia, dixo, un día paseando con ele polo cementerio que nos encontramos, empecé a contar, pois mira, isto significa isto significa todo, que estás inventando? Eu, no, tío, me dijo, pero isto tens que poñerlo en un libro. Puxino nun libro e editou o Reino de Cordelia, que é unha editorial moi guai, e agora ten outro nas mans que tamén escribí relacionado co tema, e a ver se saca pronto, que teño ganas de ver a cuberta, pero xa ves como surxen as cousas. Ou sexa, que era La Voz de los Muertos, por un lado, e este novo que vai a salir, como se chama? Ainda non o sei, porque eu tiña pensado un nome, pero nada, o editor vai no cambiar, e onde manda patrón non mata mariñeiro. Pero sí, outro é La Voz de los Muertos, símbolos olvidados de los cementerios históricos. Quedou moi chulo. As ilustracións son de Antonio Senjas, que é un artista galego tamén, moi orgullosa do libro deste outro filliño, ¿no? Hombre, e tanto, e ademais moi relacionado tamén, como ti ben dís, dentro dese ambiente gótico, totalmente. Esta mulleraza vocalista e percursora de unha banda como moi gótica da zona da Coruña. Que lle dirías ti, Fátima, xa para ir rematando, a xente que de alguna forma te este escoitando e diga, como mola, como me gustaría a min poder chegar aí? Que lle dirías se tuveras que impulsalos para que peguen un pouco o salto e persigan o soño de meterse na música en unha banda? Que o fagan, pero sen pensalo, porque eu o fixen dende que era nena, sen escoitar as broncas da miña nai, sabes, o seña tapando as orellas, tirando para diante coa música que eu amaba, porque realmente o heavy metal, hai un estudio, ¿no? Americano, unha universidade americana que di que nos fai máis felices porque liberamos máis ira nas cancións e tal, e seguramente sexa certo, porque a mí este tipo de música faime moi feliz por moi oscura que sexa, e que fagan o que lles apeteza, e sen pensar en se máis triunfar ou se van tocar algún día no noroeste ou non. Simplemente por esos ratos que vas pasar no estudios, esos ratos que vas pasar tocando cos amigos, que vas pasar compoñendo, facendo rimas, discutindo por eses, ou pola xente que vas conocer mesmo nos locais ou mesmo, porque teñas esa afinidade, non, musical. Por exemplo, eso, falabache de Ana, pero eu tamén quero facer quería saludar a Carlos de tal, en que o coñecín naquela época, que agora é o padriño do meu fillo. Son cousas que, claro, vínculos que faz para sempre, ou seña que a por todas, e sobre todo animo as mulleres a que sigan adiante, que nunca se corten, vale, que sigue sendo un mundo de homes nesto, na música e en todo, pero para eso estamos nós, para romper. E sobre todo, que non estamos soas, que aínda que a sororidade funciona, pois mira, hoxe eu estou falando contigo gracias a un home, gracias a Carlos, que se lle pide axuda e automáticamente está aí. E como el, moitos máis, esa é a verdade. Eu creo que un mundo máis sororo tamén, incluindo a homes que irán botar unha man para que todo vaya funcionando. Pois quedámonos aquí. Moitísimas grazas, Fátima. Foi un placer falar contigo, sobre todo con unha persona tan encantadora, con tanta boa enerxía e con tantas ganas
sobre todo de que facer cousas, porque, vamos, estou desexando tamén de que salga ese novo libro. Sí, son unhas historias xa non son a nivel artístico, senón que xa son historias que, mentre estudiaba os cementerios, pois atopei polo camiño. Pero, sí, de verdade, Pati, foi guai falar contigo, lembrar esta etapa tan chula da miña vida e bueno, pois eso, animar a xente e saudar a todos os metaleiros e metaleiras daquela de hoxe e a todos os que virán. Moi ben, e oye, algún día veremos outra vez encima dun escenario? Vas a algún jam? Faz algo ou pretendes algún día facer algo? Porque tamén estaría interesante. Pois a verdade é que non, pero bueno, todo é falar con Carlos. Creo que sí. Que nunca se sabe, sabes? Que bueno, que algo se pode facer. Mira, como a Neto os fixo por aí, non? Pois con uns, con outros, con Insomnio, pois mira, pois por que non? Que sacaste un disco xuntos, claro que sí. Pois claro que sí. Nunca hai que colgar o teléfono. Non, nunca. Pois moitísimas grazas, quedamos aí en fío, en liña e non perdemos o contacto. Apertas grandes, Fátima. Apertas, viva metal. Na Galiza non só se escoitan as gaitas. Na Galiza escoítase Galiza Metálica!
Estás aquí no Galiza Metálica escoitando unha sección que ben seguro que che encanta. Chámase Mulleres no Metal e vamos a estar presentando a mulleres da zona de Indonesia. Grandísimas mulleres que fan como o que acabamos de escoitar, Gothic Metal, cas súas vocalistas Icha e antes Nikin. Estamos falando da banda Ratu Kidul. Activos dende 2013, son de Java Occidental en Bekasi e trouxeronos unha canción moi evocadora, pois titúlase Noite de 1000 meses. Eso sí, en outro idioma, porque vamos a hacer un pouquiño de traducción. Hai que pensar que un pouco complicado o indonesio ás veces. Vamos a proseguir coñecendo a estas grandes mulleres indonesias con metalcore. Ela chamase Sara Amelia, unha grandísima vocalista que está na banda dende 2006. É da zona de Calitamán e eles son os New Day e Sober co seu Humanity Disorder. With the signs, with my walls, with your body.
Indonesia é un país fascinante e moi diverso, situado no sudeste asiático e coñecido como o maior arquipélago do mundo. Está formado por máis de 17.000 illas, cada unha cunha cultura e paisaxe únicas. Estás aquí no Galiza Metálica na 106.0 FM de Antena Miño, na 106.0 de Radio Piratona de Vigo e na 93.9 de Radio Filispín en Ferrol e Terra de Trasancos. Moi boas, Filipe Marta, que tal por aquí no Galiza Metálica? Olá, Pati, é um prazer estar de volta aqui ao Galiza Metálica e novamente numa grande viagem de descoberta de mulheres que vão fazendo o metal ficar cada vez mais forte. Nesta feita vamos estar, como tu já disseste, na Indonésia e pelo que tenho estado já a escutar e a ver, temos projetos bem interessantes com mulheres a darem o seu contributo decisivo para estas bandas também soarem melhor.
Hoy, sin dúbida, chegámonos aí a un continente que está formado por máis de 17.000 illas. Incrível. Wow. Inacreditável, non? Un crisol de cultura, sin duda. O que vamos a descubrir é mulleres moi, moi talentosas. Eu, a verdade, quedei totalmente encandilada por moitas delas. E como que acabamos de escoitar, chamanse Amatori. Sim, uma banda interessante que faz um som dentro do gothic metal sinfónico e a sua vocalista está ao bom nível deste tipo de bandas. Falamos da Margareta Yunda. Oh, yeah. Ela é da zona de Java Central, creo, de Bajanegara. E o máis fuerte que esta banda empezou ali polo 2004. Sim, uma banda que já tem 20 anos de rodagem e que, pelo que tudo indica, ainda continua no ativo. Sí, estivemos escoitando a traducción é algo así como Volcán que dora, Badai que dora, chamase o tema. E agora nos vamos con Holy Guardian Angel. E o que é que esta banda nos irá trazer? Certamente mais uma grande rotação através do gothic metal. Talvez um gothic metal mais gothic metal, não tão sinfónico como os Amatori. Bueno, é todo moi angélico porque temos a Angelina de vocalista e ademais eles tamén son ángeles guardianes, vai moito de eso, pero eles falan tamén de Central, Java Central, e non se sabe moi ben aínda de que ano, porque moitas destas bandas é un pouco complicado, chegar hasta elas. Conseguir muita informação que foi obtida também não foi fácil. Localizar bandas, obter informações, é natural, é um país que deve também ter as suas condicionantes culturais e de informação, de passagem de sei lá do que for, e é difícil obter mais informações acerca destas bandas, algumas delas certamente até marginalizadas, não é? Sí, e sobre todo hai que contar que a religión conta un papel crucial para moitas mulleres ali. Vamos a escoitar Not a Liar.
Descubre como a paixón polo metal une a mulleres de diferentes orixes, sexan galegas ou indonesias. Non te perdas o Galiza Metálica. Non te perdas a sección Mulleres no Metal. Magna quieres una tatuaje que salta que te hace coser. Magna la suya nunca te pata pe. Y sama jauh dari hakiki. Konspirasi bersatu beragam dalam benar. Lagu muslimah terasa buah. Tutup meracun dalam bosan. Lalu tercerai karena sipil. Terputarkan kisah semati rencana, lukai sejarah, luluh tak bersisa. Berbayang-bayang dekulturisasi, jelajahi mana benua misi. Aku tak ideologi barulah mengajak konspirasi. Neraka bersama berbeda. Narasi menuju rencana. Terputarkan kisah semati rencana, lukai sejarah, luluh tak bersisa. Makna dalam kisah merujuk terara, narasi pelagak hilang yang menjana. Kancah sandiwara, pustaka perkataan. Berjalan sudah, kini kita dalam sejarah yang penuh luka. Kancah sandiwara, dusta kata-kata. Meracu dari hulu hingga hilir yang tanpa arah dan hilang makna. Kancah sandiwara, dusta kata-kata. Biaskan tuturan kudeta. Kancah sandiwara, dusta kata-kata. Sonan brutalísimos estos After Coma. Sim, sem dúvida alguma, e é difícil falar acerca desta banda, já que ficamos completamente em coma com a brutalidade deste Conspiracy, um single lançado em 2022 de uma banda que já tem alguns anos de rodagem. Eles estão no ativo desde 2006, praticando um metalcore bem, digamos, destrutivo, como vocês escutaram. Exactamente, temos aí a componente femenina que se chama Risa Giz. Ela é a súa guitarrista desde 2015. Exatamente, e é uma boa guitarrista, sem dúvida alguma. E tampouco... É a única, se não me engano, até é a única guitarrista da banda. Bueno, sí, e o máis forte de todo é que tampouco nos imos a topar moitísimas guitarras. Hai que decir que en Indonesia é máis fácil atopar vocalistas, como en calquer outro lado. Sim, em certa altura até fiquei um bocado assustado porque só via vocalistas à frente. E só vocalistas. Aliás, até comentamos isso. Não encontro outra instrumentista, só vocalistas. Mas afinal também temos baixistas, guitarristas e talvez alguma baterista pelo caminho, não sei. Isso eu tenho a certeza. Bueno, é unha búsqueda moitas veces complicada. Tedes que pensar que, pois, tranquilamente máis de 4.000 bandas están revisadas para poder chegar a encontrar estas componentes, que non son todas, que hai moitas máis bandas, pero son as que nos entran aquí no programa. Sim, e a banda que vem a seguir ainda vai ser mais brutal que os After Coma. Foi uma das bandas que mais atenção me chamou, estes Hong Kong Gondrong. Tem uma vocalista brutalíssima que executa com uma atitude incrível o thrash metal punk desta banda. Exacto, ela é a súa vocalista dende 2014, chamase Cima, e si, vai a poñer en la pura cima. Vamos co seu Revolution de 2015.
Situada no anel de fogo do Pacífico, Indonesia ten moitos volcáns activos, tales como o Monte Bromo, que son considerados sagrados. Ademais, con máis de 300 grupos étnicos, Indonesia é un crisol de culturas e cada illa ten as súas propias tradicións, linguas e costumes. Bitterly my heart's railing.
E sigues escoitando o Galiza Metálica aquí na Antena Miño, en Radio Filispín e na Radio Piratona de Vigo, non? Ou seja, quer dizer que estamos em Portugal e na Galiza. Portanto, estamos em duas línguas, em dois locais tão próximos, de certa forma, divulgando música da Indonésia. Exactamente. Podemos decir que estamos nunha nación galaiquia? Como sería isto? Galega, Galaecia, galaica, o que vos queirades. O que sí que é verdade é que intentamos conseguir unha visibilización das mulleres alén das fronteras, porque realmente o que queremos é chegar a moitos ouvintes con unha idea moi clara, que queremos trasladar non só nestes programas, sino tamén nos artigos que fago para Metal Hammer España, que podedes tamén ver aí todas as bandas, todos os grupos e aprendervos un pouco do que nós queremos lanzar, que basicamente que hai moi boas músicas en todas as partes do mundo que existen, hai que buscalas, pero que cando as encontras apetece escoitalas unha e outra vez, ao igual que Victorian. Eles son de Java Occidental, fan metal sinfónico, e a súa teclista e pianista dende 2010 é Dice. Sim, tivemos com Beginning of Sorrow, e acrescentando ao que estavas a dizer, e que ninguém pode esquecer que, sobretudo, a música é um forte ponto de ligação entre todos, em termos mundiais, não é? Exactamente, é increíble como mulleres de outra parte do mundo poden sentir, ao igual que os seus compañeiros de bandas, ese amor e pasión por o metal, igual que sentimos nós en este mismo momento, non? Sim, sem dúvida alguma, e por isso mesmo vamos continuar a escutar grandes sons que nos chegam desde a Indonésia, com mulheres alinhando nestas bandas bem fortes que estamos a conhecer, como é o caso destes Haunted Air, é uma banda de death técnico groove metal. Exactamente. Eles están activos dende 2023, tamén son da zona de Java Occidental, en Bandung, e fan un death técnico, non? Sí. Bastante interesante, e teñen unha muller baixista e unha batería. A baixista chamase Wanda Omar e a súa baixista é Bunga Bansga. Creo que o dixen ben, son un pouco complicados os nomes ás veces para min, pero vamos a escoitar algo que sona genial. Chámase Midnight Sun. Blood, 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 blood,
Estás escoitando o Galiza Metálica. Aquí vas a poder escoitar o mellor do metal de Indonesia na nosa sección Mulleres no Metal, en Mulleres Galegas Cañeras. Wow, si estamos falando de brutalidade thrash metal, estamos falando de Dear Diana e Bey. Elas son a vocalista, baixo e guitarra de unha banda increíble, non? Sim, uma banda de thrash metal, como disseste, poderosíssima. Aliás, deixa-me dizer-te que quando estabeleci contacto com o nome da banda, pensei, vai ser aqui uma banda de metal gótico, Annabelle, se calhar inspirados talvez no Edgar Allan Poe, coisas do género, não é? Mas quando ouvi a banda realmente fiquei, uau, o que é isto? Uma banda poderosíssima que vocês podem captar e sentir mesmo toda a sua energia neste tema que escutamos, o Stuck. É uma banda que está no ativo e uma banda bem interessante. Como disseste, elas aliás, são 3 senhoras bem poderosas, voz, baixo e guitarra, mas anteriormente também tinha um elemento feminino na bateria que saiu entretanto e deixou a banda como um trio, non é? Pois elas levan activas xa un tempo, dende 2016, e bueno, tiveron aí algún que outro cambio, pero é sin duda brutal este Stuck que acabamos de escoitar.
Sim, e a banda que vem a seguir foi outra banda como este projeto Anabel, que me deixou completamente, digamos, siderado. Uma banda de black metal que não estava à espera de encontrar na Indonésia. Uma banda chamada algo como Astarotum. Sí, eles ou elas podese decir que a Nirvala With, que é a súa baixista, dende 2022 fai un black metal oscuro, son tamén da zona de Java Occidental, estamos aínda aí por Bandung, que é un nicho de bandas brutal, e levan activos dende 1996, que non é nada, vamos. Sim, é brutalíssimo, são quase 10 anos, 10 anos o quê? Mais, são 20... Quase 24 anos. Quase. Quase por aí. Agora para fazer contas, agora de cabeça não interessa. Mas de facto é uma grande banda e vocês deverão escutá-la como, Patti Castro? Talvez com umas velas negras acesas no meio da escuridão. Exactamente. Eles sacaron en 2022 Dark Perfection. Vamos a escoitar o seu Circle of Death. Under the dark world, within the whisper.
her presence, searching for the gods to praise the darkest nightmares, to walk above Zion. When forests come the darkest place, her loss, her seduction from the world of Gehenna. Almighty Queen of the Night, the goddess of love, says, bless our sea, bless our blood, dust for the blood, dust for the gods, who lamb hypnotized the circle of death. E vamos camiñando para a terceira e última hora do Galiza Metálica. Estivemos aí atrás con Murca. Eles son de Java Occidental, de Bandún, activos dende 2013. Fan death metal e teñen a unha baixista que xa escoitamos en bandas anteriores como Anabel, Crown Murder e outra máis que se me olvida, seguro. Decirvos que é increíble esta baixista, ao igual que a canción que estivemos a escoitar, que a súa traducción sería algo así como A xente das a volta. E agora nos vamos a quedar por Bandún, porque en 1993 formouse unha banda chamada Mortality. Eles fan black e death metal e teñen a unha guitarra dende 2010, Maya Tobohen. Vamos a escoitar o seu Bissing.
Estás a escoitar o Galiza Metálica.
A relixión maioritaria en Indonesia é o Islam. De feito, a Indonesia ten a maior población musulmana do mundo. A pesar desta maioría, é importante destacar que en Indonesia non se considera un Estado islámico, sino que garantiza a liberdade relixiosa e recoñece oficialmente 6 relixións. Entre elas o Islam, cristianismo, hinduismo, budismo e confucionismo. E seguimos aquí con Filipe Marta do SOS Heavy Metal Radio Show no Galiza Metálica neste especial mensual dedicado a mulleres galegas cañeras, un proxecto que saco para adiante dende fai 10 anos e no que me adico a dar visibilidade ás mulleres galegas máis cañerísimas, pero expandímolos, verdad? Fai cousa de 2 anos fixemos aí unha expansión un pouco brutal na que Metal Hammer España tamén tivo un pouco de culpa, non? Sim, isto iniciou-se tudo com os especiais que iniciamos dedicados precisamente às mulheres em bandas de metal, seja de forma integral, não é, com todos os elementos femininos, ou parcialmente. E a coisa foi crescendo e estamos já há praticamente 2 anos, penso eu, a fazer estes destaques e é certo que tem sido uma viagem incrível de descobrimento constante através de mulheres bem interessantes que praticam ao mais alto nível o seu instrumento, seja a voz, seja outro instrumento qualquer. Sí, de verdade que é unha pasada o que se pode chegar a escoitar e a descubrir producións moi boas, mulleres que merecen moito a pena pola súa actitud. Eu a verdade que as mulleres deste miles de nacións aí unidas, porque é un crisol toda esa zona, pero sobre todo dominada polo Islam, que teñen que ir moitas veces tapadas, ides a ver os seus vídeos e ides a flipar, porque a verdade que a estética é brutal. Vedes a unha muller totalmente tapada dende a zona dos brazos, non se lle ve nada máis que a cara, e facendo uns guturais brutales. Black metal, mesmo em bandas de black metal. Exactamente, teñen que ir tapadas, pero bueno, polo tipo de religión maioritaria que é o Islam, mas hai que decir que non teñen nada que envidiar con mulleres occidentales que vayan máis destapadas, ni moitísimo menos, porque eu creo que a música trátase un pouco de eso, de simplemente expresar o que sinten e vamos, estamos encontrando referentes en este Mulleres no Metal en Indonesia que son brutales, tales como Era. Ela é a vocalista de unha banda de Doom / Metal Punk. Sim, mais uma banda de Bandung. É uma coisa interessante, é que pelo menos as bandas que temos estado a explorar maioritariamente são desta zona de Java Ocidental. Curiosamente, porquê? Porque Jakarta é uma das zonas mais superpovoadas da Ásia, não é? E seria expectável aparecerem muitas mais bandas desta zona, mas não, tem sido Bandung. E estes Ouve que escutamos é mais um grande exemplo da qualidade, neste caso de uma mulher, vocalista, numa banda que já existe há muitos anos também, há cerca de 12 anos, eles são de 2012. Exactamente, e aparte hai
Exactamente. Eles, a verdad que son moi activos, teñen unha letra que ahora mismo non che podo nin decir como se chama, pero bueno, vamos a buscar o traductor e vos lo aseguro, que vos lo acabarei dicindo. Pero bueno, son moi interesantes, máis que nada porque teñen unha grandísima actitud, e sí que é verdade que en Bandung nos atopamos a unha grandísima cantidad de bandas que conteñen elementos femeninos nas súas formacións, sexan como instrumentistas ou como vocalistas, na mentras que en sitios como Yakarta, donde nos tuvemos que revisar moitísimas bandas, non tivemos esa oportunidade de ver tantas mulleres como elementos femeninos que non sexa exclusivamente casino sinfónico. E é curioso porque, bueno, non teñen un papel tan representativo as instrumentistas. Vamos a proseguir, que che parece? Vamos a deixarlles algo máis. Sim, vamos agora do doom sludge metal punk dos Oath, vamos a algo bem mais pesado, bem mais agressivo, bem mais dilacerante. Falo do bone death metal dos Grow Murder, uma banda que nos chega naturalmente desde Bandung. E se falamos de Bandung, falamos dunha baixista, de Ana. Xa escoitamos en varias bandas e esta muller é que non para. Dende 1999 está con esta banda. Vamos a escoitar a Grow Murder e o seu Hail Bastard. When peace comes, remember, it will be for us, the children of today, to make the world of tomorrow a better and happier place. My sister is by my side, and we are both going to say good night to you. Come on, Margaret. Good night, children. Good night, and good luck to you all. O papel da muller en Indonesia sin duda está marcada pola violencia de xénero, porque é un problema grave e complexo a pesar dos avances en materia de dereitos das mulleres e a pesar de que existe unha crecente conciencia sobre este tema que se implementou, ademais, algunhas leis para protexer as mulleres, a violencia sigue sendo un desafío totalmente importante. No, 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 no.
Estamos aquí flipando, eu malo Felipe, con Gothic Metal outra vez, unha vocalista, nesta vez, Zenieta. Sim, falamos de Moxa, como disseste, uma banda de metal gótico, mais uma banda de Badung, uma banda relativamente recente, eles são de 2022. E já que estamos a falar da Indonésia, convém também não esquecer que o presidente da Indonésia é um grande fã de heavy metal, falo do Joko Widodo. Sí, hay que decir que incluso grandes bandas se pusieron contentísimos porque un presidente seja um metalhead, sim. Sim, por acaso foi muito engraçado, já que ele chegou a aparecer inúmeras vezes e vocês podem ver isso mesmo online, com t-shirts de bandas de metal que ele supostamente gostaria ou seria fã, como Napalm Death, ou mesmo Metallica, ou Lamb of God. Foi aqui uma pequena curiosidade. Sí, seguramente será de Bandung, porque ali hai moito metal no Java Occidental, igual que estos. Temos os seguintes que tamén non podemos movernos moito porque seguimos en Bandung. En 2019 saleu unha banda que se chama Invicta, brutalísima, para min unha das miñas preferidas. Temos a unha vocalista esta vez que se chama Aurin. Sim, uma banda de death metal progressivo bem interessante, de Bandung, como tu disseste, que nos vai trazer Glaria Exhausted.
Galiza Metálica e mulleres galegas cañeras, visibilizando as mulleres dende 2022. Falando de brutal death metal, hai que falar de Angie Prativi, non crees, Filipe? Sim, uma banda brutalíssima que me deixou também impressionado com o seu King of Nengdot, que é algo como Rei da Imundice, algo por aí. Falamos dos Radan Kelamin. Sí, unha banda activa dende 2008, eles son de Java Occidental, pero de outra cidade que non é Bandung, hai que decir. Salimos un pouquiño dali e nos atopamos a esta guitarrista que entrou na banda en 2019, a Angie, brutal. Ela entrou em 2019, mas penso eu que voltou a sair e voltou novamente à banda em 2024. Claro. É uma paragem sabática. Sí, hai que decir que estas bandas que estamos pasando están moi activas. Podedes ter, sí, podedes ver na ligazón desto en redes sociais, todos os seus contactos en redes sociais. Intentamos etiquetar para que poidades ver que son bandas activas e sobre todo que acaban de sacar novo traballo en 2023-2024. Sim, sim, e bandas super interessantes como a próxima, Story of Angel. Ela, hai que falar dela, da súa voz, chamase Bibi, fai symphonic gothic metal, son de Cicuta, dunha cidade que se chama Batén, bueno, unha cidade, unha rexión que é Batén. Sim, uma banda que já está em atividade desde 2015 e que nos vai trazer Goresan Luka, acho que é assim que se pronuncia. Estou a tentar melhorar o meu indonésio, não é? Estamos mellorando pouco a pouco. Hai que decir que a súa traducción vendría a ser algo así como arañazos e feridas.
Os problemas máis directos que teñen que enfrentar estas mulleres que salen aquí neste especial de Mulleres no Metal de Indonesia son violencia doméstica, violencia sexual, matrimonios infantís e trata de persoas. Sin dúbida, Indonesia, aparte de ser un destino turístico para millóns de turistas ao ano, tamén é un sitio peligroso para as mulleres que viven ali.
E xa chegamos ao final do Galiza Metálica. É increíble o rápido que se me pasou hoxe. Sim, uma viagem incrível. Descobrimos bandas incríveis com grandes mulheres, como foi o caso atrás de Amerta. Exactamente. Que decir deles? Pois que co seu tema Argentum, unha banda de Yakarta, activos dende 2019, fan un post-metal tan delicado, a mí encantóronme. Vamos, temos a unha vocalista que Techa Aurelia. Sim, vamos então para o final deste Galiza Metálica, dedicado a estas 2 últimas horas à cena indonésia, com a presença de mulheres nestas bandas, não é? Vamos ficar com Sister Murder e Santera, mais 2 grandes projetos que arrasam completamente. Exactamente. Bueno, que decir do Sister Murder? Pois que están Levita, Naimaka, Chesil e Irma, que son voz, guitarra, baixo e batería. Fan brutal death metal, son da zona de East Java. Bueno, que tedelas que escoitar, porque ides vos a ter totalmente un crash e decir que están activas e que o fan dende 2010. Sim, vão trazer-nos um tema que ilustra precisamente tudo isso que tu tiveste a dizer. Falo de Aborted of Rotten Fetus. Sí, elas teñeno moi claro, vamos. Para rematar, vamos a irnos con Santera. Thrash metal ao mais alto nível, não é? Desde 2004, com Super Eden. Increíbles. Lolo, como se chama a súa vocalista, tamén canta nos Burial, que son de Yakarta. Fai un thrash metal brutal, unha voz brutal, decir que levan activos dende 2004. Vamos, vai vos a encantar. E xa vamos rematando. Filipe, moitísimas grazas por estar aquí. Obrigado eu, foi incrível esta viagem. Estou ansioso para voltar e continuar, claro, aqui no Galiza Metálica, a trazer os melhores sons que vão fazendo tremer a comunidade metal. Exactamente. Pois moitísimas grazas. Rematamos dicindo que non vos perdades o próximo Galiza Metálica especial ibérico. Vamos a ter as mellores bandas galegas, portuguesas e, como non, do resto da península española. Así que non vos perdades ese próximo programa e recordade que na mentras hai que ir aos concertos, mercar música e facer o posible para que Galiza siga sendo metálica.